Último día da campaña gamer, toca facer repaso, tamén ver quen gaña o noso particular debate co Sonic. Sofía TVG. Saúdos de Gordillo, isto Recuncho Gamer, e antes de nada imos ver que titulares nos deixou a campaña electoral desde o punto de vista de videoxogos. Alfonso Rueda supera xa o número de profesións que tiña Super Mario. Contemos a Super Rueda Bros, que xa podría protagonizar máis videoxogos dos que temos xogados aquí no Recuncho. Comezou en pre-campaña co Bus Simulator. Outro día botou unha partida con Pili Pampín o Rock Band. Tamén lle deu o DJ Hero. Tamén o Hi-Fi Rush. Xogos de ciclismo, Crazy Taxi, en fin. Parece que a campaña do PP vai ser o sandbox definitivo. Nova polémica sobre o aspecto dun personaxe feminino nos videoxogos. Despois do retorno a New Horizon, chega agora o turno para Estela Pontón, no que na rede foi criticada a renderización desta personaxe. Sobre isto tamén unha referencia de Besteirón, na que el di que non vai tirar de motos. A mí non me fan falta que me maquillen nin... Bueno, mellor se me maquillaran que estaba mellor. Pois igual tampouco pasa nada por usar maquillaxe. Isto xa nos días un pouco máis tarde. Falemos de Sumar e Marta Lois, xa que Like a Dragon Infinite Wealth suma xa máis de 1 millón de ventas. Entre as culpables de todo isto está Marta Lois González, neste caso que traballou como directora de operacións do estudio. Marta Lois, que xa leva máis de 20 anos ben sellada a Sega, comenzou con xogos como o Sonic Mega Collection ou o Panzer Dragoon Horta en aspectos de localización. Como non vai ser esta Marta Lois, isto é videoxogos. Coa chegada de Entroido nesta campaña, pois tamén hai que falar das skins que saíron estes días. Entre elas temos este novo traxe de barbas grises do Skyrim que leva Alfonso Rueda. Tamén podría ser el Minster de Baldur's Gate 3 despois de lanzar o feitizo de Mirror Image. Por a súa parte, Ana Montón quixo facer unha homenaxe á saga Mortal Kombat e fixo algo así tipo Raiden. E mentres Besteiro e Salvadorilla pois tiveron aí un modo Overcooked, cortesía da xente de OK. Moitas veces vai me sair Oukegal, pero así tamén vos atopan en redes, vale? E esta campaña tamén nos deixa unha novidade. Atopado un libro de instruccións nun videoxogo. O momento produciuse durante o debate na CRTVG, cando Besteiro, seguramente disposto a falar de algún videoxogo, abriu a caixa e pum, caeron aí todos os manuais de instruccións. Quen contaba atopar un manual de instruccións aí, verdade? Polo demais... Espera un momento, me está chegando un mensaxe. Un SMS. Bono, youtuber da Xunta. A partir de... a semana que ven terás 100 suscriptores máis. Vale. Por se acaso non vai dadelle, non vai a ser tamén. E agora é tempo para o editorial Recuncheiro. 0 horas, 0 minutos e 0 segundos. Iso foi o tempo que se lle dedicou ao videoxogo no debate sobre o futuro do audiovisual que tivo lugar este venres na Facultade de Comunicación da Universidade de Santiago. Ningunha das representantes das tres forzas do Parlamento que acudiron fixo mención a algunha proposta relacionada co videoxogo en Galicia. Así que tampouco estivo proposto pola moderadora do debate como tema. Seguramente falle facer entender que estamos falando dun medio no que non existe só a parte de programación e que hai moitos perfis de xente membro da Academia Audiovisual que participa nun videoxogo. Guión, edición de son, deseño de bestiarios de produción, composición musical, actrices e actores de dobraxe, e a lista seguiría con apartados con marketing, de traducción, localización, que tamén están presentes en calquera outra obra audiovisual. Xa non entramos na animación porque é unha cousa que cae de caixón. Por iso quero animar tamén a todas esas persoas do audiovisual que teñan traballado como guionistas, compoñendo música, actuando, a insistir que se incida nesta vía e se fomente nun camiño sólido neste medio do que temos uns cantos exemplos ben interesantes e facer que o videoxogo teña o mesmo status como produto audiovisual e cultural que noutros puntos do planeta. 0 horas, 0 minutos e 0 segundos, ata que no debate abriron o turno para preguntas da xente que estaba ali. Estábamos nós e preguntámoslle os candidatos. Non os vimos con moita seguridade, salvo no caso de Julia Valde, que coñecía un pouco de que iba a cousa, pero tamén creo que vai por algún sitio raro. Escoitámolos. Falaba bueno, do apoio, non, a lingua desde o audiovisual, e eu creo que ademais é unha ferramenta fundamental para chegar as novas xeracións. Por iso creo que sí que facer unha aposta firme polo galego no sector audiovisual e no sector dos videoxogos ten que ser fundamental. Evidente que se nos importa o presente, a situación do presente e sobre todo o futuro da lingua galega, temos que poñer ferramentas para que ese futuro estea garantido. E desde logo nós dixémolo sempre, sen audiovisual non hai futuro para o galego, porque evidentemente hoxe é un espazo de encontro, de aprendizaxe ou de reforzo da lingua galega. No campo dos videoxogos exactamente o mesmo. Todo o apoio, todo o impulso, porque é un espazo de normalización, de restitución de usos para o galego que necesitamos. Pero dentro do audiovisual galego hai unha parte moi importante de creadores, de produtores de videoxogos.
pero tamén é moi importante que digamos que seamos capaces, por un lado, de formar aos programadores de videoxogos e as programadoras de videoxogos, formalos aquí e que desempeñen a súa función aquí. Por qué? Porque se están aquí, se son galegos, van a facer videoxogos con alternativas de linguas en galego, que a través dos videoxogos se transmiten algunhas veces unhas posicións vinculadas co sexismo, coa violencia, que non son as máis adecuadas para a formación dos rapaces e as rapazas. E, por lo tanto, desde a nosa universidade, cando se dá esa formación, se lles dá precisamente para que procuren aos programadores ter, digamos, a visión de igualdade de xénero, de non violencia e, sobre todo, de algúns principios éticos desde o punto de vista da elaboración de videoxogos. Obviamente non se recuncho de que imos falar e intentar que se fale de videoxogos, pero sí que creo que ás veces deixas un pouco máis de lado en xeral para as oportunidades que pode haber tanto a nivel de emprego como a nivel de consumo e normalización do galego en moitos ámbitos. Así que mentras sigamos por aquí, pues seguiremos intentando un pouco niso. Diso tamén falamos un pouco máis cos 3 candidatos que estuveron nas entrevistas, que vos convidamos a que pasedes por ali. Estará aquí na descripción a ligazón á campaña gamer con todos os vídeos que producimos nestas 2 semanas. Antes de ir co debate de Sonic, temos que deixar o espazo para anuncios electorais residos pola Xunta Electoral. A continuación, damos paso ao espazo electoral recuncheiro. Hey, ti, coñeces Recuncho Gamer? Desde a Sega Saturn a Super Nintendo e tamén a Pel Pin Pin, Game Boy e a Xbox, as 5 PlayStation, tamén os xogos de PC. No Recuncho, miles de xogos para falar. No Recuncho, canto por diante por xogar. No Recuncho, de todos menos Cyberpunk. Xa non tempo, que? Xa non tempo. Patreon, Patreon, se non apoias es Patreon. Patreon, Patreon, se non apoias es Patreon. Non aturas xa máis xogos nos que hai que andar apañando cousas por aí. Xa sabedes o loot? Non te preocupes, temos a solución. Fabricando loot. Fabricando loot. Agora un xogo no que podes fabricar antes que andar apañando por aí os obxetos. Chega o novo Bus Simulator Galicia, un xogo que non é só un simulador de buses, senón que con cada pasaxeiro tes un minixogo, o Just Dance, o Fruit Ninja, un Walking Simulator, ese estivo no Recuncho. Bus Simulator Galicia, rueda de reposto non incluída. Antes de resolver quen gaña o desafío do Sonic e ver tamén como queda na nosa tabla global, que aínda sigue grande amore, que para nós é o presidente do noso corazón soniqueiro, deixadme comentar un último par de cousas sobre o que foi toda esta campaña gamer. O primeiro, agradecer a todas as forzas políticas contactadas e os seus equipos de comunicación e demais xente involucrada que se prestasen a vir a Recuncho Gamer e tamén a contar pois o que tivesen que contar, e nos tamén, de paso, a darlle un poquinho aí copao videoxogos, que foi un pouco a sensación que tivemos, pero bueno, espero que polo menos algunha cousa que lanzamos por aí poda ter logo máis percorrido. Así que, por unha parte, síntome satisfeito e contento con poder ter ofrecido este tipo de contido. Así que, bueno, estou satisfeito, estou contento, porque creo que sí que é un formato que non se ve moito o de meter a políticos xogando en campaña, e non a falo só do ámbito Galicia, senón en máis amplo. Así que, por esa banda, moi satisfeito. Sí que non quero deixarse mencionar que ao final os representantes que viñeron aquí foron 3 homes. Hai que dicir que, se ben non é toda a responsabilidade nosa de Recuncho, sí que quero asumir a que me toca, porque xa que as complicacións que tivemos en algúns casos para pechar a xenda con algún dos candidatos, pois non foi posible finalmente que só viñesen candidatos homes. Baralláronse algúns nomes que non fosen homes, en algúns casos hubo unha serie de problemas, e é certo que fomos moi apretados cas datas. Ao final, cando empezamos xa a obter resultados, estamos xa cas datas moi preto de entre grabacións e emisións dos programas, así que priorizamos ter a todos os grupos parlamentarios antes de que igual ter maior diversidade de representantes aquí. Así que pola parte nosa, de non poder ter igual a suficiente cintura para poder axustar a todo o que quixéramos de representación aquí, pois asumimos tamén a culpa e anotámoslo para noutras ocasións, pois non caer neste vicio. Para quenes sexa a primeira vez que te redes por aquí por Recuncho Gamer nesta campaña,
Convido-vos tamén a que vexades o resto de contidos con máis xente da sociedade e cultura galega, que aí creo que de momento ainda temos un bo balance, un bo equilibrio. E dito isto, pois xa só nos queda resolver quen gañará esta campaña gamer, dentro do que ven sendo o recuncho que é do gañado de Sonic. Así que comeza aquí este desafío de Sonic, sincronizamos toda a saída, outeiro verde, desafío comeza xa! De momento engancha un pouquiño Dani con a tele, o resto van por diante. Imos ver tamén Xurxo do PSOE vai un pouco máis tranquiliño. Bastante ben Raúl Santamaría, ainda que agora Dani acaba de dar un par de brincos. Ui, bateu ca piraña, vai diante Raúl. Dani e Raúl e Venega bastante xuntos. Ollo, Dani acaba de facer aí dous par de chimpos que acaba de sacar un pouco de vantaxe. Vai Raúl bastante preto detrás. Ollo que Raúl facendo un manexe a rueda rodou e non lle deu pa looping, teño que volver. Vamos. Dani sigue pa diante bastante ben. Bueno, Dani acaba de chocar agora, se o resto pillan, empezou e xa pasou o looping. Raúl finalmente tamén, e a decepción Dani xa está para chegar, chegou 35 segundos, detrás está Preto PSOE, ainda que recupera PP, PSOE 38, e queda Raúl que tamén 41 moi ben. O que nos deixa a terceira posición para Raúl, 41 segundos. Foi o looping ese que... Si, o looping ese que aí manter velocidade. Se non está, comezou bastante ben, e demais, pero 41. Xa che digo a día de hoxe, 41.06. 41.06, que é o tempo de Raúl Santamaría. Veremos onde o colocan. 38 minutos mallaos para Xurxo do Val. 38, que é a maioría absoluta, Ostras, isto que vai a pasar o domingo. Pero seguro que acerta mellor que as de Michivila, dos de GAT3. E en primeira posición, dentro dos candidatos, Daniel Castro Polo Venega, que consigue primeira posición e veremos se entra no podio global. Pois así queda a clasificación de momento con Pili Pampín pechando, 3 representantes de OK en novena, oitava, sétima posición. Raúl Santamaría entra no PP, Hidden baixa 2 postos porque entra Xurxo do Val na cuarta posición e Daniel Castro do BNG entra en terceira posición, leva a bronce por detrás de Eric do Pazo e Nuno Grandamore. En uno que fixo 30. Nuno fixo 30 con algo, sí. Podremos mellorar. A primeira, pero bueno, non pasa nada. Quen está en número 2? Número 2 está Eric, era un rapa tranquilo. Sí. Eric do Pazo, que fixo 82, que aparte se puxo modo altar. Bueno, claro. Mentre fixo o récord gritou Apolo Radaros! Pero entón que por ser de Ourense teñen un plus. Non o sei, teñen nitro. Os de Mariña non ides mal, Non, xa. Bueno, ben. Son dos da Mariña. Ahora temos 2 medallas mariñás. Pois ata aquí este invento da campaña gamer. Agardo que disfrutarades un poquinho do que pasou. Foi entre disfrute e curro que houbo aquí, pero creemos que era unha pedra necesaria que había que poñer. E agardamos que este contacto con non só política, senón como que estamos tendo xa ao longo do ano con distintos persoeiros da cultura e demais, pois siga vixente no recuncho. Queda reflexionar, ir a Gala de Youtubeiras, que xa vos contaremos que tal nos vai, e logo votar, que eu convido-vos que son free to play. Logo xa decidides se queda un pay to win ou o que sexa. E si, se vedes que é importante que sigan habendo espazos deste tipo, tamén pensando en o Kegal, Produccións Dispersas ou outra xente que estivo aí a tope na campaña, tamén axuda moito se podes apoiar estes proxectos das distintas formas que teñan. No noso caso, temos dispoñível o Patreon, no que cunha cantidade mensual, pois, facedes que esas achegas nos axuden tamén a seguir facendo vídeos a este ritmo e cada vez pois máis ambiciosos ou intentando cousas máis grandes e que podan repercutir un pouco incluso na sociedade desde o ámbito do videoxogo. Nada máis, saúdos de Gordillo e coidadevos.